Saúdos desde Outeiro de Mondoforti. Chega o verán e con el as festas. Segundo o Observatorio Astronómico Nacional, dependente do Ministerio de Fomento do Goberno de España, o verán na península entrou esta pasada noite, en concreto ás 0 horas e 34 minutos. Agardemos agora que a meteoroloxía acompañe con temperaturas agradables e ceos despexados. Coa chegada da estación estival, as actividades lúdicas e festivas ao aire libre multiplícanse na Mariña. Xa estamos desexosos de vestirnos de branco para participar na festa indiana de Ribadeo, de bailar no San Lorenzo de Foz ou de preparar as viandas para celebrar o Naseiro de Viveiro. O domingo 26 de xuño, a Rapa das Bestas de Campodoso chegará á súa 40ª edición ininterrumpida e detrás dela virán as de Candaoso en Viveiro e Santo Tomé no Valadouro. Sen ir máis lonxe, este sábado o barrio dos Muiños de Mondoñedo acollerá a celebración da segunda edición da Feira Mostra, na que artesáns e comerciantes de aquí e a cola ofrecerán os seus produtos ao público que ali se achegue. A feira abrirase ao público ás 11 da mañá e permanecerá aberta ata a chegada da noite. Está prevista a instalación dun elevado número de postos de artesanía e agroalimentación, así como un encontro de oleiros no que participarán artesáns de Bonxe, Cundibós, Niño d'Águia, Buño e Mondoñedo. Monicreques, obradoiros de serigrafía e de olería completan un programa ao que lle porán música e baile diferentes seccións da Escola de Música Pallarego e o grupo Xacarandaina de A Coruña. Cadrando coa feira exposición do barrio, a artesán mindoniense celebranse as novenas xornadas do peregrino Abrindo Camiño, nas que se analizará a situación actual do Camiño Norte de Santiago e as súas posibilidades de promoción. Como veciño dos Muiños e pregoeiro da segunda edición da Feira Mostra, non quero deixar pasar ocasión de convidalos a participar nas actividades citadas. Bo día.